Bueno, boas noites outra vez. Moitísimas gracias por asistir novamente a estas conferencias do Anuario Brigantino. E hoxe para min é un placer estar aquí porque vou a presentar a un amigo e que creo que vos vai encandilar a todos ca súa reflexión sobre este Parque do Pasatempo, unha finca museo, que será o título da súa presentación. Daniel Lucas ven do Mandeo, é betanceiro, naceu en 1996 e pode parecer un pouco estúpido, pero para que vos imaginedes como é a súa traxectoria profesional tiven que traer unha chuleta, ainda que sexamos amigos. Somos moi amigos especialmente a raíz de todo o que pasou co Parque do Pasatempo e do nacemento da revista da Casa dos Espellos, da que seguramente falarán un ratiño. E aparte de ser o meu amigo, pois é tamén graduado en Historia da Arte pola Universidade de Santiago de Compostela. É tamén mestrado en Xestión de Patrimonio Artístico e Arquitectónico, Museos e Mercado da Arte. E nos últimos tempos combina tamén a súa labor de profesor casi na Universidade de Santiago, sendo investigador predoutoral e realizando a tese a Fundición Artística en Galicia, Fábricas e Producción desde o século XIX ata a Guerra Civil. De feito, ten por aquí o seu tutor, así que vai ser unha proba importante para ele. A maiores, é membro do grupo de investigación Historia del Arte, de la Arquitectura e del Urbanismo do Departamento de Historia da Arte da USC e do proxecto Memoria do Patrimonio Desaparecido en Galicia. Que disfrutedes moito. Bueno, moitas grazas a todos por asistir. Sen dúbida, bueno, non hai ocasión mellor para estrearse neste ciclo de conferencias que a verdade é que non esperaba a participar neste evento, pero, bueno, sí que foi unha oportunidade xurdida o ano pasado, a raíz da declaración do Parque do Pasatempo como ben de interese cultural e, polo tanto, pois unha, como digo, unha oportunidade única para difundir o legado que conservamos todas e todos nós deste xardín histórico tan importante. Quero, antes de nada, pois agradecer a Ángel pola presentación, lóxicamente, a toda a Corporación Municipal por ser quen financia este ciclo de conferencias, a Alfredo Erias, lóxicamente, tamén, por ser o axudante xunto con Ángel Alcai para poder levar a cabo todo isto, e a todo o persoal do arquivo e da Biblioteca Municipal, traballadores imprescindibles tamén neste sentido. Tamén recordar que noutras edicións tería tamén que estar aquí unha persoa, creo que moi especial para o Arquivo Municipal, que é Xosé María Veiga, e que, bueno, pois as situacións son as que son e desde aquí, pois, pola miña parte doulle toda a forza e enerxía. Bueno, como ben comentou Ángel, a miña liña de investigación está centrada agora mesma nas fábricas de fundición en Galicia e a súa produción artística, non? Que a miña tese de doutoramento, pero sempre, como betanceiro, tiven sempre quixen buscar o que se atopa detrás do pasatempo e polo menos aplicalo desde a disciplina que estudo eu, que é a Historia da Arte, e un pouco foi ese o motivo polo que escribín o artigo para o Anuario Brigantino que leva o mesmo nome que esta conferencia, non? E, polo tanto, recóllese todo o traballo que hai detrás tamén por parte, sempre, da Asociación de Amigos do Parque do Pasatempo, cuxo labor multidisciplinar, sen ese labor non sería posible, e isto digo moi conscientemente, a situación de protección que ten agora mesmo o Parque do Pasatempo e o seu futuro a prol da súa conservación. Quería mencionar, antes de nada, unha das ideas que sempre temos na asociación, que é a da Biblioteca Digital do Parque do Pasatempo, porque un dos nosos labores é precisamente recopilar toda a información que se está xerando como un organismo vivo, en realidade, o Pasatempo, e para iso fixemos esta plataforma digital
que serve como un buscador de artigos, traballos desde distintos puntos de vista, non solamente históricos ou da historia da arte, sino tamén botánicos, da educación, etc. E con motivo do nome desta conferencia, pois, bueno, como tal e como escribín no artigo, creo que sempre cabe facer fincapé na denominación do pasatempo, non? Eu sinalo o Parque do Pasatempo unha finca museo, pero creo que en realidade o máis axeitado é chamarlle pois pasatempo ou pasatiempo, como se ve en distintos relevos ao longo do parque. De feito, traio pois un deles. Aquí vemos pasatiempo e este era un dos suelos que precisamente limpamos desde a asociación antes de que se declarase ben de interese cultural e que antes, como vedes a comparativa, estaba repleto de maleza. Bueno, grazas a ese tipo de accións da asociación, pois fomos descubrindo novas decoracións que estaban no parque e que isto, pois, non obstante, pois está ao lado da estrada, na avenida Fraga de Ibarne, non? Dicía pasatempo, o pasatiempo, que é a que se adecúa á denominación original, pero o Parque do Pasatempo é como maioritariamente o podemos coñecer, porque é, digamos, o nome oficial. Sin embargo, isto hai que telo, creo que, moi en conta en relación á construción dos anos 90 que se fixo anexa, é dicir, a parte histórica non, sino a parte nova. Daí é de onde ven a denominación Parque de Pasatempo como nome oficial. Pero, lóxicamente, creo que aquí somos moitos e moitas de Betanzos. Horta de Don Juan é outra das denominacións, como pois estamos acostumados a escoitar, ou tamén incluso na época, nos anos 20, 30, deses anos de esplendor do parque, pois recibía incluso o nome de Xardín do Pasatempo. Luís Seoane no 57 chamoulle Parque Enciclopédico, ou incluso Quinta do Pasatempo, como se fose unha facenda moi ostentosa de Juan García Naveira, a modo privado, pero en realidade era pública. E era pública porque o sabemos a través deste recorte, máis outras testemunhas, nas que se especifica precisamente que pois, co diñeiro que se pagaba para entrar, precisamente se subsanaban los gastos del asilo que fundaron. Esta denominación, la finca museo, é a que dá nome a este traballo. Finca museo é unha denominación que lle dá o fotógrafo Casado, que vemos aquí na Catedral de Santiago sacando unha fotografía, e que fixo esta reportaxe fotográfica polo Parque do Pasatempo no ano 22. Con finca, pois mira, alude a distintas cousas. En realidade, a esa faceta da que a posteriori fai que se coñeza como Horta de Don Juan, non? É dicir, como un lugar no que realmente sí se cultivaba, anos despois incluso hai fotografías de lúpulo ou dos repolos, non? E con museo faise referencia, pois, a emulación que dentro do recinto se fai de moitas obras de arte célebres. E, polo tanto, isto tamén fai que se conciba como un contenedor de obras de arte, como un propio museo. E, en realidade, o Parque do Pasatempo servía como un complemento do museo pedagóxico que estaba nas escolas e asilo, que era onde se financiaban todas as entradas, non? Isto, pois, lóxicamente, é o que define o fundamento didáctico dos contidos que se representan no parque a través das súas innumerables esculturas, relevos, alegorías, etc. E que, pois, lóxicamente, está concebida, tamén hai que contextualizala, nunha época no que había a chamada metodoloxía da ensinanza intuitiva. De feito, temos aquí entre o público presente a un dos autores do Anuario Brigantino que falou sobre o pasatempo e as súas finalidades didácticas,
que precisamente fai fincapé nisto e está relacionado coa institución libre de ensinanza, é dicir, unha educación pois, digamos que orientada máis ao liberal e, así mesmo, pois, é unha mostra, un conglomerado de todos eses contidos. Quería facer fincapé, pois, no parque desaparecido, non? Pero co traballo tamén unha das miñas pretensións foi pois establecer comparativas con outros lugares e, polo tanto, achegas de datos que realmente pois non tiñamos consciencia deles, non? Traio aquí unha imaxe, bueno, do estanque do Retiro, de cando se podía entrar, e outra do acuario de auga doce do Parque do Trocadero en París. Este parque foi o que visitaron precisamente os irmáns García Naveira con Rogelio Borondo, un banqueiro de Betanzos que no ano 1889 viaxan con el por Francia, Italia, Suiza e percorren moitos sitios, entre eles o Trocadero, como indico aquí. E rescato unha frase para que vexamos esa relación que hai entre a contemplación dos lugares que visitan e o pasatempo, porque en realidade todo isto hasta nos podía recordar a gruta do estanque, o estanque da gruta, que está nunha das entradas, onde a día de hoxe estaría a pasarela metálica, non? E di así: visitamos el Palacio del Trocadero e su Museo de Esculturas Comparadas. Daí sempre tamén o afán de visitar museos e obras de arte tamén. Vimos el importante acuarium bajo gruta artificial con rica colección de peces. E continúa noutras páxinas. Hai establecimientos que non venden outros efectos sino conchas en sus diferentes formas. Allí fue donde mis compañeros se entusiasmaron y empezando por el género de las conchas, que en la afición por excelencia del amigo Don Juan concluyeron por espejos, estatuas y otros efectos para uso y ornato. Destas experiencias, viaxando por Europa, os irmáns García Naveira seguramente adquiriran pois diferentes obxectos. Sen dúbida, as conchas que están no estanque do Retiro posiblemente fosen algunhas delas pois mercadas en Venecia cando están viaxando por Italia. E, en realidade, isto todo corresponde a unha tipoloxía de xardín que eles coñeceron en Buenos Aires, que é o xardín de Rocallas, moi habitual tamén en Francia desde o século XVIII, e que consiste precisamente en decorar as estruturas con estas formas aleatorias como orgánicas, pero moitas veces co formigón, como ocorre no pasatempo. Entón estamos falando, como digo, dun xardín que o que a parte aterrazada, a parte histórica que se conserva, corresponderíase con esta tipoloxía, mentres que a parte baixa sería unha parte máis de plantacións axardinadas e non tan artificial. E precisamente nesa parte baixa, a parte desaparecida, non? Onde a día de hoxe paseamos pola esplanada do Carregal e pois que foi destruída ao longo dos anos 80, e traio unha nota que creo que é bastante exemplificadora da vontade desa actuación, desa destrucción que realizou pois o encargado de facer o informe de valoración sobre esa parte baixa do pasatempo. Esta persoa pois sostivo que la valoración de los terrenos será, fíxose, atendiendo a su valor urbanístico intrínseco, prescindiendo, polo tanto, de la valoración de los elementos o restos arquitectónicos o monumentales que pudieran existir o hallarse entre ellos. É dicir, destruíuse sen facer unha valoración de unha constancia do que podía existir ali e que a día de hoxe pois é irremediablemente irrecuperable.
Traio un plano para que vexades precisamente, bueno, unha fotografía aérea, para que vexades toda esa zona desaparecida, que creo que todos nos coñecemos, e ca súa comparativa por onde estaría. Este sería o pasatempo histórico, eses 10.000 metros cuadrados que se conservan, mentres que na esplanada do Carregal teríamos a día de hoxe unhas construcións que non serían as orixinais, comprendendo na súa totalidade aproximadamente uns 70.000 metros cuadrados. Tamén adxunto para que vexan que, os planos, este correspóndese a incoación do expediente para a declaración do pasatempo como ben de interese cultural, onde se propoñía que se tiña que protexer, a delimitación do ben era a zona histórica, e toda esa zona do Carregal, unha zona que no futuro tería que ser dedicada a prospeccións arqueolóxicas para precisamente atopar os elementos que non se valorizaron nese momento. Así mesmo, tamén se sinalou un contorno nesta liña amarilla que correspondería, pois, para as propiedades próximas que tivesen que pedir permisos ou para a realización de obras que chamasen a atención visualmente ou en escalas, alturas, para protexer o contorno que rodea ao pasatempo. De feito, isto foi na incoación, pero despois na resolución, publicada, 6 de febreiro de 2020, despois dun período de alegacións, saiu un contorno de protección máis reducido, falo de memoria, creo que unhas 18 alegacións que se presentaron, de distintas persoas, empresas, etc., e reduciuse polas demandas, lóxicamente, da zona para usos industriais ou de todo o contorno que vemos ao redor. E no que sería a zona de prospección arqueolóxica, fíxose realidade unha das demandas da asociación, que foi a inclusión como delimitación do ben do muro da antiga Casa Taquilla, que se ubicaría aquí. Isto incluímolo nós nas alegacións e na incoación non aparecía. Por lo tanto, a día de hoxe, ese muro que se localiza entre a piscina cuberta e o pabillón deportivo ten unha protección de igual importancia que calquera outra zona do parque histórico. Entre os obxectivos que precisamente se pretendían acadar con este traballo era recuperar a documentación de distinto tipo, gráfica, escrita, para dar unha visión do que non se conserva do pasatempo. E aquí axunto un dos planos que, isto é verdade, que xunto co meu amigo Ángel Arcai pudemos consultar no Arquivo do Reino de Galicia, e que se observa como era a zona do muro de peche que daría a Avenida Fraga Iribarne. Isto ubicaríase máis ou menos entre a pasarela metálica e a Galiña Azul a día de hoxe. Grazas a este tipo de documentos podemos recrear o que irremediablemente se pode volver a facer, e ter unha visión máis ampla do que era, ou unha contextualización do lugar que andamos e pisamos. Tamén foi moi importante a recuperación de fotografías, tanto de coleccións públicas como privadas. Por exemplo, unhas moi interesantes que se conservan na Real Academia Galega de Belas Artes, e que podemos ver, grazas a estas fotografías, como era o pabillón que estaba ao lado do camiño, por aquí pasaría a estrada a día de hoxe, ou como era o templete sen estar tan desfragmentado. E tamén as fotografías de coleccións privadas. Esta creo que é bastante interesante porque pertencente á colección de Xosé Díaz, demostra o interese tamén que tiña Isaac Díaz Pardo, incluso Luis Seoane e moitas outras persoas de prestixio polo pasatempo, cando xa estaban ruínas. Esta fotografía é dos anos 50
E mesmo Luis Seoane, no 57, escribe un artigo sobre o pasatempo nunha revista da emigración chamada Galicia Emigrante. A súa vontade sempre foi eloxiar o que realmente pois na veciñanza non era tan ás veces percibido, porque non había un contido teórico sobre o que apoiarse ou unha explicación ao que vían os ollos, non? Outra, para esa meta, que é a recuperación de como podía ser visualmente as zonas desaparecidas, pois son traballos como estes dous que traio de Casa dos Espellos, que tiven a oportunidade de documentarme xunto co labor tamén de Ángel Arcai, e que pois incidimos sempre en textos de diverso tipo, desde protocolos notariais, expedientes de obras, e sobre todo unha fonte principal sempre o fondo pois da fundación do patronato das escolas e asilo García Naveira, que por sorte sí que se conserva no arquivo municipal en bo estado de conservación, grazas pois tamén ao persoal técnico do arquivo. Ademais diso, pois entre esas novas achegas que se pretendía dar, unhas foi a identificación das pezas que había no parque. Unha delas, sempre dixemos, é un dirixible, sí, pero en realidade é unha copia auténtica dun dirixible concreto, que era o chamado dirixible La France, que é un creado no 1884 e que demostra de novo nesa faceta de os irmáns García Naveira representar os avances tecnolóxicos máis modernos da súa época, pois mostrar unha obra auténtica de vanguarda, non? Do 84, é patentada por Renard e Krebs, dous enxeñeiros franceses, e que, pois como vedes, e xa veremos a continuación, moitas obras representativas do progreso europeo capitalizadas en Francia, como este exemplo, están presentes no parque. E máis neste sentido, sen dúbida hai que facer referencia ás fábricas de fundición francesas, porque o 90% poderíase dicir que das pezas que hai no parque, fontes, esculturas, relevos, elementos estruturais para a arquitectura, etc., son producidos como copias de outros elementos que se facían para esas fábricas, desde esas fábricas de fundición en Francia, e que se exportaban por todo o mundo. Descoñecemos de onde se puideron facer en realidade pois elementos como o templete, pero sen dúbida sí que temos o modelo original representado a través dun dos catálogos desas fábricas, concretamente a fábrica de fundición artística do Val d'Osne, unha fábrica que se localizaba ao nordeste de Francia e que en gran medida pois puidemos desde a asociación coñecer isto gracias á colaboración da Asociación pola Salvagarda e a Conservación do Patrimonio Metalúrxico do Alto Marne, que é unha asociación francesa que ten recopilados todos estes catálogos das fundicións e que están esparexidos por bibliotecas francesas como a Biblioteca Nacional de Francia, etc., e que non los puideron enviar para poder comparar e identificar cada unha das pezas. Isto pode parecer irrelevante, pero en realidade, grazas a estes modelos orixinais, podemos coñecer como eran exactamente as partes desaparecidas a día de hoxe do parque. E, de feito, traio a modo de curiosidade unha irmá deste templete que temos a día de hoxe apuntalado, unha irmá que é a Fuente de las Circasianas, en México, que está na sede da Universidade Autónoma de Chapingo, que, como vedes, é absolutamente igual. No. Aí. Neste sentido, pois, foron trascendentais os labores de moitos socios da asociación. Traio unha lámina
que realizou Josiño Souto Santé, e que precisamente demostrou como era, a partir dese debuxo dos catálogos franceses, como era o templete do pasatempo. Porque era igual, pero tiña diferenzas, como por exemplo a incrustación dos mascaróns, que a día de hoxe non se conservan, e grazas a estes catálogos sí, sabemos como podían ser, pero estes mascaróns estaban noutras páxinas destes catálogos. É dicir, no pasatempo fíxose como unha mestura de pezas que se fabricaban nestas fábricas. E, para modo de exemplo, facer referencia tamén a Albert Ernest Carrier-Belleuse, que foi o artista que realmente deseñou estas dúas esculturas chamadas, puxolle mesmo o nome de ninfas na fonte, nymphs à la fontaine, e está influenciada este grupo escultórico nun relevo que se conserva mesmo a día de hoxe no Palacio da Ópera de Vichy, que é do mesmo autor. Incluso a estrutura arquitectónica que envolve ao templete pois é en realidade un modelo que as fábricas de fundición se basearon sobre o templete que se construiu en 1876 no Chateau de Lormont, preto de Burdeos. Polo tanto, como vedes, o que hai no Parque do Pasatempo en realidade son moitas veces referencias ou copias de outros sitios. E mesmo desde o punto de vista da historia das artes decorativas, porque esta figura que chamámoslle que era unha ninfa porque non sabíamos o que podía representar, aparece representada de maneira moi parecida en catálogos de mobiliario de interiores como esta, que como poden observar é moi semellante e que fan referencia a personaxes concretos, neste caso ao nacemento de Venus. É dicir, hai unha narrativa detrás, moitas veces semioculta no pasatempo, que pode ser que se incrustase esta figura no parque pois para dar unha visión simplemente decorativa ou para tamén establecer un contido relacionado ca mitoloxía, neste caso pois co nacemento de Venus, ou tal vez incluso desde o punto de vista masónico, porque isto ubícase no estanque de Salomón. Sobre iso creo que xa poden ter algunha intuición a través da conferencia do meu compañeiro a semana pasada. E sen dúbida fan referencia estas figuras, pois podémoslas ver noutras obras de arte como a de Heinrich Keller, representando ese mesmo nacemento de Venus. Outras figuras que atopamos comparando pois con outras obras de arte son, por exemplo, esta é unha figura que somente vimos nunha reportaxe fotográfica da revista Vida Gallega no ano 1921. Xa non se conserva a día de hoxe, pero xa non se debía nin tan sequera de conservar en 1930. Polo tanto, este xa é o pasatempo desaparecido totalmente. Dos inicios xa desapareceron figuras. E correspóndese cunha obra pois célebre, como é o Espinario Capitolino, unha escultura da antigüedade grega que se conserva mesmo original nos museos capitolinos de Roma e que pois representa un neno sacándose unha espiña. Esta figura estaba no pasatempo. A día de hoxe ubicaríase nesta zona onde están as grutas das últimas terrazas onde o León e pois temos un irmán xemelgo ou se non é xemelgo pode que sexa o mesmo, que é o que se encontra nos xardíns do antigo Hospital Marítimo de Oza, que precisamente se sitúa esta escultura contra o ano 1930, cando se deixa de ter rexistro desta escultura dentro do parque. E, lóxicamente, outra vez, pois, neses catálogos de fundición francesa volve a aparecer este tipo de representación. Claro,
son modelos para realizar en bronce e neste caso pois son en formigón, non? Pero o modelo é o mesmo, tal vez se utilizase o molde, e non digo que se fixesen nesas fábricas francesas, sino que eses modelos das fábricas francesas se utilizasen noutras fábricas, pois pode que locales incluso, para realizar esas copias, é dicir, copias de copias. E outro das pezas que identificamos foi as porcelanas que malamente se conservan dentro do parque. É un grupo pois completo de 7, se mal non me equivoco, de 7 pezas como estas que están sen conservar, a metade están fragmentadas, e non sabíamos o que podía narrar no resto do contido que falta. Sin embargo, pois sí que podemos atopar que se trata dunhas pezas realizadas na fábrica de porcelana de Fayence, como se di, de Sarreguemines, ao norte de Francia. De novo, outras pezas, estas sí que tiveron que ser producidas de exportación desde Francia, e que grazas tamén ao Spielzeugmuseum de Nuremberg pudemos coñecer un amplo repertorio de exemplos para identificar cada unha destas pezas que se conservan a metade ou casi nada delas no pasatempo. Son modelos que ademais realizou un artista, un debuxante chamado Antoine Albert Richard, e que, bueno, os seus contidos tamén son alegóricos, difíciles de comprender, e tal vez é moi probable que, ou se está simplemente cun sentido meramente decorativo, eu non descarto que teña un contido simbólico, mesmo relacionado ca masonería. Foi fundamental ao longo destes anos ir atopando pois as pezas que faltan a día de hoxe do pasatempo, e dese pasatempo desaparecido da parte baixa. Unha delas é o portalón de Armuño, que era o que daba entrada na zona baixa, onde estaban os leóns que a día de hoxe están en Covadonga. Ese portalón, desde o ano 1957 aproximadamente, debeu de trasladarse a Armuño, ao igual que os seus os rodapés. Estos son as figuriñas que tiña aquí cambiou o seu sentido. Bueno, hai moitas outras pezas neste pazo, porque tamén estarían as barandillas do estanque do Retiro, e tamén pois outras pezas que fomos encontrando, a parte de esculturas e outras imaxes, pois as pérgolas, que eran as que daban forma ao parral que cubría a actual avenida Fraga Iribarne, que daquela era un camiño de carros e que estaba coberto todo por un parral a través destas columnitas de ferro e uns arcos que chegaban á zona das terrazas, desde a zona baixa, conectaba ambas as dúas zonas. O obxectivo de toda esta recuperación de datos é complicado, porque sen dúbida a principal pretensión de facernos a idea de como era o pasatempo é visualizando, e as reconstruccións gráficas son a única solución para podernos imaginar o que xa non hai. Desde a asociación fixéronse innumerables ilustracións, traio pois mesmo rápidas, pero moi interesantes, como esta de Mar Vieites para unha das portadas dos artigos, esta de Diana Sobrado sobre o espinario que vos comentaba antes, ou incluso na propia portada do libro que se publicou neste mes de xaneiro. Son todas ilustracións que demostran como era pois o que xa non hai, E a parte desas ilustracións tamén se fan fotocomposicións sobre fotografías antigas de elementos desaparecidos como a Casa Taquilla, e incrustando os restos que si se conservan, neste caso cunha das partes dos muros que compoñían esa arquitectura.
que a día de hoxe se ubicaría máis ou menos por esta zona onde está o xardín da piscina descuberta municipal. Xunto a iso, pois tamén iniciativas a través das restitucións do 2D, esta de Josiño Souto, Santé tamén, da Casa Taquilla, ou en restitución xa 3D, con colaboradores como Ricardo Varela Fernández, que recreou o estanque dos Papas, que se ubicaría a día de hoxe na maior parte da situación que se ubica o campo de fútbol. Vemos aquí como era a través dunha fotografía esa zona, radicalmente distinto o entorno, polo tanto, e que, como digo, só a través das imaxes podemos volver a facernos idea do que se perdeu para sempre. Creo que toda a recopilación de datos sempre ten unha finalidade, e é aportar coñecemento. Niso hai, é fundamental a revista de Casa dos Espellos, pero tamén o Anuario Brigantino e outros soportes, que, como digo, son aloxados nesa biblioteca digital do Pasatempo que dicía ao principio. Pero tamén os estudos que se van facendo, e cada vez máis, ademais, nestes últimos anos, poden axudar sempre as distintas iniciativas que se deben tomar sobre a actuación no parque. Sen dúbida, desde a declaración do Pasatempo como ben de interese cultural, ca categoría de xardín histórico, creo que se deben de ter ben claros uns novos retos para os anos próximos, cando menos a medio prazo, que son, sin dúbida, o primeiro deles o plan director, cuxa redacción, ese proxecto, pois xa saliu a licitación, está á espera de sair o adxudicatario nos próximos días, e que será un punto de inflexión para o futuro do Pasatempo. De igual maneira que tamén as intervencións de urxencia que necesita o parque, como xa moi ben fixeron tamén desde o Concello e a Deputación para garantir unha intervención o máis rápido posible en zonas como a do estanque do Retiro ou o estanque da Gruta ou o muro da Arxentina. En realidade, o principal problema do parque son dous: a estabilización e, por consecuencia, como consecuencia desa estabilización das estruturas, as filtracións de humidades, porque iso é o que pode facer caer como un dominó todo o recinto. E creo que como complemento a todo iso é necesario, para ter en mente do que era, a recuperación desa memoria gráfica do lugar, a recuperación do desaparecido, da execución do plan director, como digo, pois está á espera, pero encargaríase dun diagnóstico, en primeiro lugar, do estado de conservación do ben, e, polo tanto, tamén cun equipo multidisciplinar, desde arquitectos, arqueólogos, historiadores da arte, enxeñeiros, facer unha recollida de datos, sistematizalos e ordenalos para dar un corpo oficial do que hai, e un inventario das pezas que se conservan, onde están as que non se conservan in situ, pero sí noutros sitios, e, polo tanto, tamén facer un plan de conservación preventiva para o futuro, é dicir, as actuacións que se deben de tomar posteriormente a este plan director, é dicir, con miras a longo prazo, tanto dentro do recinto como no seu contorno de protección, e medidas de posta en valor, unha definición dun plan de xestión, e tamén determinar os usos que se deba facer do recinto. Insisto, tanto na zona histórica, quizá tal vez sexa necesario que se volvese a abrir nunha zona moi transitada se tivese que restringir ou calquera outra medida, ou deses usos tamén os que se poderían facer, eses potenciais ou aconsellables, todo baixo o beneficio que garanta o futuro da súa conservación, e non multiplicar proxectos a longo prazo que incrementen a carestía de todo.
Un proxecto tamén de intervención ou de urxencia é o que, por outra banda, tamén o Concello e a Deputación ten en marcha, á espera da licitación das obras. Sen dúbida é totalmente necesario, é unha moi boa noticia, todo isto que está a acontecer nos últimos meses é moi bo, porque con iso pretenderase estabilizar, como dicía, esas estruturas, especialmente as covas e o templete, o illote do estanque do Retiro. Pero tamén, a contención de filtracións e humidades que fan degradar notablemente pois moitos mosaicos, e tamén esculturas e pigmentos. E, como non, a restauración daqueles elementos que puidesen ser susceptibles de intervir ou de maneira illada restaurar máis que conservar. Creo que, polo tanto, esa recuperación da memoria gráfica axudaría a dar unha visión que aporta a faceta da conservación, que axude a conservación, porque sería un complemento visual para facerse a idea do que xa non hai. E, sen dúbida, nese sentido, pois son fundamentais tarefas como a recompilación de documentos, o que acabamos de comentar agora mesmo, ou a realización desas infografías, desas restitucións 2D, 3D, do pasatempo desaparecido, da zona do Carregal. E, de novo, esa mesma idea de localización e identificación das pezas desubicadas. É totalmente necesario, polo tanto, facer un catálogo onde se faga constar de todo o que hai e o que non hai. E todo iso, pois, incluso podería complementarse con un almacenamento de datos a partir de, mesmo con entrevistas de persoas que viviron esas destruccións, porque toda a información que se aporte sempre é moi útil. Aínda que parece irrelevante, observar fotografías dentro das casas que conservamos dun sitio que non lle damos importancia, en realidade fúmolo comprobando todo este tempo, que a través diso encontramos moitas cousas e datos que ata o momento non coñecíamos e que poden axudar precisamente a esa recuperación visual do desaparecido. Quero finalizar esta conferencia cunha fotografía da miña avoa materna, porque, creo que é importante resaltar sempre os valores simbólicos dun sitio tan singular como este, e ela, no ano 67, foi onde fixo as fotos de boda. A verdade é que creo que o pasatempo, aínda que se pode considerar como un cadáver arquitectónico, en realidade ten moita vida por todo o que xenera, tanto a nivel de investigación, de difusión, de reclamación turística, como tamén sentimentalmente en moitos dos veciños e veciñas que podemos estar aquí, porque en realidade creo que ten un valor intangible, inmaterial, moi importante, de experiencias que vivimos ali, non? E, sen dúbida, creo que este é un exemplo delas, pero cada un de nós poderíamos aportar unha foto que nos encollería, non? O corazón. E, polo tanto, creo que o futuro do pasatempo agora mesmo pasa por esas actuacións que acabo de comentar, pero sen dúbida é un triunfo, creo que para todos e todas nós, que fose declarado ben de interese cultural, porque iso implica que se poida preservar para o futuro, e que eu, aínda sendo novo, tendo 24 anos, non puiden ver ese pasatempo desaparecido como era antes, pero si podo recrear mentalmente como podería ser grazas a eses recursos, non? Entón, considero que todo o que vai a vir por parte das iniciativas das administracións, desde o Concello, desde a Deputación e desde a Xunta, van a ser todo moi beneficioso.
Bueno, simplemente moitas grazas por prestar atención, agardo que vos gustase a conferencia e, bueno, estou para a vosa disposición sempre que queirades, a través dos correos electrónicos, o meu personal ou da asociación, e, bueno, se queredes podemos falar, se alguén se quere lanzar a comentar algunha experiencia desa carga simbólica do pasatempo. É un simbólico lado. Bueno, a ver, daquele lado non se sabe, non hai documentos ningún de quen fixo e quen colocou, por exemplo, o templete dos traballadores que había no parque. Non, si, esa é un dos grandes enigmas. Mira, non se conservan nin tan sequera planos da súa construción, todos os planos que hai son a posteriori, da venta dos herdeiros, etc. Non hai nada desa época máis que protocolos notariais nos que se notifica a compra das parcelas por parte dos irmáns García Naveira a distintos propietarios, das leiras que había ali. Da construción do templete, o único que podemos ter constancia de que participaba un capataz de aquí das asociacións dos canteiros, que era Murias, e pouco máis. Sempre se dixo un número moi redondo de obreiros que participaron na construción do parque, sobre 200, e que poderían pertencer ás asociacións locais dos traballadores que había na época, desde os canteiros hasta os fontaneiros, etc. Pero non se sabe quen puido instalar ese templete. Si que tivo que ser contra 1902 e 1907 aproximadamente, a partir de comparativas, xa digo, por protocolos notariais, casi todos. A ver, tres cousas. O primeiro, o tema da entrada ao parque. Ti crees que era público? Porque tamén hai constancia de xente que pagaba entradas de 50 céntimos para entrar. E non sei até que punto ese donativo asido se pode justificar únicamente, bueno, como pago dunha entrada ou como justificación para que o parque sexa público. O segundo, hai unha lenda que sempre di que as fillas de Juan García Naveira, Águeda e Joaquina, se encargaban de diseñar nas súas clases de debuxo, non? Creo que con Santiso, pois todas as estatuas do parque que logo o pai a reconvertía dentro do recinto. Hasta que punto eso é certo ou ten a súa lógica? E por último, dos 24 anos que sigo sin creer. Sí, bueno, por partes. A primeira era sobre si era certo da entrada, non? Bueno, é certo que sempre se dixo iso, non? Que o diñeiro que pagaba cada un do visitante pois iba destinado á fundación e, polo tanto, para abastecer o asilo e escolas, non? Dos García Naveira. Pero, bueno, temos a noticia que tamén a corrobora desde Vida Gallega. Mais alá diso tampouco temos noticias, entón, pois, sobre esa hipótese, eu creo que se pode concluir que sí, que se sufragaba seguramente o asilo con esas entradas. E logo a segunda era as fillas. Sempre tamén se dixo, tradicionalmente, que moitas das figuras do pasatempo as deseñaban pois as fillas de Juan García Naveira. De feito, bueno, hai coleccións privadas nas que se conservan debuxos que realizaban elas e tiñan unha vontade artística bastante notable, porque formáronse no taller de Francisco Javier Martínez Santiso, que foi unha personaxe moi destacado na vida local de Betanzos, e que pois facía clases de debuxo, mesmo co futuro, que sería pintor, Seijo Rubio e outros personaxes destacados da vida cultural de Betanzos. Pero é que a maioría das pezas, por non dicir prácticamente todas, son copias deses modelos que se patentaban nas fábricas de fundición francesas e que así mesmo nesas fábricas participaban artistas da Academia Francesa copiando
outras obras de outros museos, do Museo do Louvre, podemos mesmo ir agora aquí a Diana Cazadora, que é unha fonte producida nunha desas fábricas francesas e que realmente é unha copia dun museo, non? Dunha obra artística. Bueno, pois todos son copias prácticamente no pasatempo. Si que é verdade que hai modificacións, pero, bueno, a maioría das obras sí que son copias. ¿En qué año empieza realmente el expolio? Comentaste que una de las fotografías ya en 1930 había desaparecido esa figura capitolina y, claro, me parece muy poco tiempo, años 20. ¿Sobre qué año empezó el expolio o el olvido del pasatiempo? Esa pregunta es muy completa. Bueno, a ver, contra 1930 sí que é verdade que é cando desaparece esa figura, porque non temos máis datos fotográficos desa peza, pero maioritariamente cando desaparecen é a partir de 1955-57, porque é cando se construe a carretera de circunvalación que é a actual avenida Fraga Iribarne. Anteriormente a eso era un camiño de carros e como consecuencia destrúese ese muro de peche que pasei a imaxen de antes e seguramente fose moito máis fácil de entrar, ainda que tamén xa hai testemunhos de que entraban anteriormente e roubaban cousas. Pero é certo que comparando fotografías de 1955 e 1958 por aí, o pasatempo está totalmente pois expoliado prácticamente. De feito, contra finais dos anos 60, incluso os herdeiros da familia de Juan García Naveira é cando fan a venta de moitas pezas, por exemplo, os leóns ao arzobispado de Oviedo. Eso ocorre no 69-70, se mal non me equivoco. E bueno, todo a partir sobre todo deses anos 50. Moitas veces díxose que a partir da Guerra Civil se destruiu a maior parte do parque, pero ou que foi mesmo un campo de concentración. En realidade non hai probas documentais que certifiquen iso. Entón, eu quedaría co que a maior parte da degradación do parque ocorre desde mediados dos 50 e anteriormente sí que é verdade que desde que morre Juan García Naveira no ano 33, é dicir, desde o 33 hasta os 50, o parque sí que pode experimentar un pouco máis de, pois, non está tan atendido, seguramente porque o seu fillo Juan Jesús non lle interesou prestar a atención coa que se lle prestou ao principio, nos primeiros anos, pero en xeral a mediados dos 50, sobre todo. Sí. Yo tengo, a principios del siglo XX, mi padre fotografió todo el pasatiempo en relieve, en fotografías estereoscópicas, como también fotografió la casa de Doña Águila con las esculturas que tenían, los bustos que tenían en el jardín. Tengo todo eso. Tengo, pues, no sé, más de 800 fotos estereoscópicas de todo eso. Y luego el parque fue una destrucción porque cuando se hizo, tanto la intelectualidad como los hijos un poco se avergonzaban del arte naif que fue, y entonces estuvo abandonado. Yo, de niño de 7 años, entraba a jugar al pasatiempo y ya no había vigilancia. Y cuando la guerra civil, pues me acuerdo que entró un grupo de chavales y este papá es francés, hasta 14 tiraron
un busto del estanque de los papas. Y después ya la restauración pues fue en parte demencial, porque la parte de abajo, el hacer ese como puente de ferrocarril, es la cosa más antiestética que se puede dar. Y bueno, y hay que hablar mucho de eso, pero en fin. Sí, bueno, muchas gracias por comentar sus experiencias, porque la verdad que estos testimonios que vivieron coetáneamente todo ese proceso de destrucción y desaparición, pues sin duda es lo que más vale para conocer cómo era realmente. Esa colección fotográfica que comenta usted, pues sin duda sería riquísima, ¿no? Que es de los años 20 o... No, antes. Mucho antes, porque mi padre murió, me parece que en el 15. Del 15, o sea, estaríamos hablando de los primeros años que... Los primeros años del siglo. Pues serían las primeras fotografías en realidad. Además son fotos tridimensionales en relieve, en cristal, y tengo el aparato para verlas, pues es Bueno, son una verdadera joya, porque la verdad que el valor que puedan tener sentimentalmente es enorme, ¿no? Porque el poder contar, saber cómo era, sin duda es lo más interesante de todo, ¿no? Sí, sí. Y sí, esas experiencias también que comenta de pues esos episodios durante la guerra, que destrozaron un busto de un papa, ¿no? Que me imagino que tendrá muchos recuerdos sobre ello, de ese episodio o de otras anécdotas, claro. Pues eso también, yo creo que, bueno, cada uno de nós, ¿no? Temos experiencias personales moi intensas en relación a este ben patrimonial singular, non? E é precisamente o que o fai moi valioso, moi valioso. E a través precisamente destas testemunhas, de anécdotas, como solo se pode manter a memoria deste pasatempo. Sí. E por aquí, por Galicia, ou en España, tal, documentaxe se hai fábricas onde cuidaron de tantos bustos dos papas e as copias esas, ou non... Como? Se había por aquí fábricas? Sí, bueno, sí. Para onde se farían, porque o busto dos papas cantos eran, a copia deles. Eran, pois, todos hasta... Todos os da historia. Claro, sí, o número non che podo dicir ahora exactamente, pero estaba todo o estanque rodeado e, bueno, a verdade é que era unha visión completamente distinta a que se pode imaginar a día de hoxe, non? Había papas e, curiosamente, no centro do estanque había unha muller casi semidesnuda, que era o que tamén moitas veces causaba un pouco de, bueno, asombro en moitos visitantes que dicían lo religioso alrededor e en el centro unha figura de unha mujer casi desnuda. Bueno, tamén eu creo que era un pouco un xogo para facer ese sentido naif, non? Que comentaban, un pouco burlesco, incluso retranqueiro, non? Que podía ter Juan García Naveira, ou non, ou se tiña un significado simbólico, non se pode saber, porque tampouco hai nada escrito que poida certificar iso, entonces todo é interpretativo, e ao fin e ao cabo, pois o visitante mesmo a día de hoxe interpreta. Fábricas, bueno, daquela dícese que podía ser a fábrica de cementos de Olazagutia en Navarra, que suministraba pois todo o formigón para o parque, pero tampouco non hai información sobre iso, non hai información. Claro, que fixeron tantos pedidos había de... Sí, claro, eso
Eso seguramente a través das asociacións obreiras que había en Betanzos era como se manexaban todos eses produtos, como chegaban hasta aquí, a través deses contactos. E o do plano, porque algún plano eu tería que ter plano, non iban a estar medindo Planos. para poñer no centro dos tanques, non iban a estar medindo os documentos antes de... Conservar non se conserva ningún. O que pasa é que eu non estou seguro de que fixesen planos para estructurar todo, porque hai zonas do parque que precisamente parece que están feitas sin pensar. Poño un exemplo, o muro da Argentina, ese muro ten unhas escaleiras para subir de terraza, e sin embargo ti se faz un plan e o tes anteriormente pensado como vas a facer, pois non farías esa distribución de colocar aí unha escaleira cortando todo un muro, pero sin embargo todo o sistema de grutas subterráneas sí que tivo que ter un plano para organizar todo ese percorrido. Seguramente, vamos, o de que se fixese por partes, eso seguro, e tiraríase, ou queimaríase, ou caso é que a día de hoxe non se conserva nada diso, nada. A mí hai un aspecto que me chamou moita atención, que, bueno, evidentemente, cando pensamos no pasatempo, pensamos en recuperar o patrimonio que temos, non? O que vemos. Pero chamou moita atención que te referías, digamos, mirando para o futuro, pois a apostar polas infografías, pola realidade virtual, polo 3D. Dicías que ver fotografías, por exemplo, ese tipo de infografías nos axudaba a poder imaginar, pero eu non sei se igual vou moi variante, pero crees que sería posible que a través da realidade virtual non só podamos imaginar, senón ver cos nosos ollos, grazas á realidade virtual, como era o parque naquele entonces? É dicir, se podría reconstruir virtualmente. Esa pregunta do millón. A ver, bueno, eu non creo que se puidese reconstruir nada do que xa hai, do que xa non hai, porque, bueno, eses solos tamén teñen un propietario a día de hoxe que non é o mesmo que era antigamente. Eso xa para empezar, pero... Bueno, non virtualmente, entendo que o patrimonio, pois, hai que conservar o que temos, non? Pero virtualmente. Virtualmente sí que sería posible facer, pois, aportar distintas iniciativas. A das gafas de realidade virtual é unha moda que ademais pois está collendo moito auxe cada vez máis, e que realmente as humanidades digitais van moi orientadas por ese campo. Creo que sería unha moi boa solución, tería moitas vantaxas, non? Mesmo económicas, como un recurso turístico, pero sobre todo máis importante que axudaría a comprender, a interpretar o espazo sobre o que camiñas e sobre o que non hai nada. Esas restitucións virtuais serían pois fantásticas, desde logo, e podería ser un servizo anexo desas administracións pero bueno, vamos a ver, estamos falando de solucións hipotéticas, pero que exixen moito traballo, moito tamén orzamento, non son nada fáciles de lograr, lóxicamente. A ver, por atrás, que me ocurreu. Sí. Por exemplo, o muro aquel das pirámides e tal, eso sí que non seguramente diseñaron algunhas, porque non, para iso non hai poder, claro. Sí, claro, eso é o que me refería as modificacións, non? Vamos a ver, non sabemos quen puido, tal vez aí sí que diseñase a filla de Don Juan, pode ser, pero na maioría das pezas do resto do parque non. E nesa parte, ao muro das pirámides, tuvo que facerse pois a propósito, non? É dicir, de nova invención. É certo que a representación de Juan García Naveira, ca súa muller, ali nas pirámides, é idéntica a unha fotografía que se sacaron en Egipto. Ou o plano do canal de Panamá, que está no outro lado do muro. Bueno, pois eso seguramente tuvesen unha fonte sobre a que mirar e copiar.
pero non era un modelo xa creado con anterioridade como ocorría cos deseños franceses. Entón, aí o que puideron intervir, xa digo, as asociacións obreiras locais, os obreiros que estaban, e pois tal vez participase a filla de don Juan, claro, Águeda, sí. Bueno.